era visto. Falso culpable. O outro día ocorreu un incidente no traballo que demostrou que don Anselmo é unha persoa humana moito máis humana do que a xente pensa. Moncho, ti és un desgraciado. Unha especie de animal que non merece vivir entre a xente. Noto algo cabreado, don Anselmo. Estas contas non casan. Será porque non están feitas as unhas para as outras. Menos cachondeo. Xa me explicarás ti como é posible... Agarda un momento. Agarda que xa o teño, xa ven. Por fin. A ver, onde íamos? Que pasa, Moncho? Nada, tranquilo. É pola ventosidade que acabo de expulsar, non? Don Anselmo, chamarlle ventosidade a iso. Hai tornados que pasan máis desapercibidos que eso. É que teño un problema de gases. E dixo o médico que cando teña que soltalos o faga ali onde estés sen problemas. Xa sei que en público está mal visto, pero entre ti e eu hai confianza. Todo o mundo, sí. No, usted déjase tranquilo, don Anselmo, que eu xa miro para outro lado, como nos tempos de Hitler. Así me gusta. Así é a nosa relación. Mais que xefe empregado, nós somos prácticamente dous colegas. Hai confianza, non? Sí, don Anselmo ten esa fama de abusón que... É el. Hola, don Anselmo, que tal? Dígame, home. Unha bolsa de cacahuetes? Sí, o que pasa é que vou tardar un pouquiño porque teño que... Sí, vou agora mesmiño, Tranquilo. Bueno, algo caprichoso sí que é. Aquí están os cacahuetes, don Anselmo. Que pasa, Moncho? Nin que foses buscalos ao África Negra, caramba. No quiosco non lle quedaban, home. Entón tiven que ir a de puscas e xa saben como é. Non nos quixo vender a gratis e tiven que consumir. Deixa, non me contes a túa vida que me dá igual. Non che vería mamá entrar coa bolsa, non? Non, estaba aí co Rosario, pero penso que non me viu entrar. Perfecto. Agarda que xa ven outro. Aí ven. Que ben que dei, caramba. Ata parece que perdín kilos. Anselmito, que foi iso? Nada, mamá. Os veciños que andarán coa desbrozadora. Non me mintas, Anselmito, que iso foi unha ventosidade. Sí, mamá. Que lista carai. Pero non fun eu. E quen foi, Anselmito? Con quen estás? Non será cunha chica. Claro que non, mamá. Estou con Moncho, o noso empregado. Xa sabes que sempre foi unha burra peideira. Bótame inmediatamente a ese porco da casa, Anselmito. Sí, mamá. Veña, Moncho, lisca. Non vai a pensar, mamá, que son brando contigo. Veña, corre. Pasa pa fora, maleducado. Ai, non podo, non ordens, non. És un porco noxento de craniado. A ver, hai que entender a don Anselmo. Xa viste o carácter da vella, El toca ya pa andar con ela a co tío. A mí non me importou lavar a culpa. Por unha vez non pasa nada. Escapa o balón, carallo, escapa o balón, non che vai a morder. Versace de aí, non ves que te está pedindo, home, por favor. La boca me parecen bailarinas, tiqui. Pero, Moncho, por favor, No, por favor, don Anselmo. Que cheiro de machiño, estás podre. Pero cala a boca, non falas por falar, cala a boca. Aquí o único culpable. Aquí o único culpable é teu pai, que non che deu educación. Moncho, unha cousa, Este local ten unhas normas, oiches? Que cagar un peido faino con discreción. E senón vas cagar a tua casa, Ben entende? falado, Cusca, sí, señor. E ti cala a boca, Moncho, que eres unha burra peideira, maleduquinada. A cousa acabouse convertendo nun costume. Cada vez que don Anselmo cajaba un peido, botaban as culpas a mí. Sí. O tipo non se cortaba nada, nada. Na rúa, no traballo, no bar e, por suposto, na súa casa.
A ver, don Anselmo, esta situación tense que acabar, Estou collendo unha fama de peideiro que non merezo, Non me chores, Moncho, non me chores. Ti ponte na miña situación. A ti que máis che dá? Ti és un pobre desgraciado a quen botar ou non botar peidos dalle igual. Pero eu son unha autoridade, un primeiro, unha referencia, un home de prestixio. Non podo ir por aí collendo fama de flatulento. Xa, a razón non lle falta, pero, non sei, ten que buscar outra solución para o seu problema. Eu que sei, medicina ou homeopatía, mismo. Bueno, pensa en algo, a mañá contame, vale? Como, non marcharás agora? Hombre, son as 12, don Anselmo, el virá de estar preocupado. Non, diso nada. Agarda que se durma mamá. Igual me ven unha ventosidade agora e non teño a que botarlle a culpa. Non ves? Toma. Aí está. Igual como sempre. O peido da medianoite, duro e seco como o cambio do día. Que foi iso, Anselmito? Outra vez a burra peideira de Moncho, mamá. Pero se marchaba, señor Hortensia, sí, se marchaba. Fora da miña casa, porco noxento! E se pensades que a cousa non podía ir a peor, estades equivocados, Don Anselmo obrigoume a ir con el a todo canto sitio ia. Sí, para servirlle de coartada aos seus problemas de flatulencia. O campo de golf, o funeral de Hilario Farmacias, o club de alterne amigos asco co guaias, O abuso xa non podía ir a peor. Así que vostede busca unha ferramenta para podar as ervas do xardín. Será unha maceta, pillina. Estas mans tan delicadas non están afeitas para coller maquinaria agrícola. Perdón, desculpe. Moncho! Perdoe, don Anselmo, que estaba mexando. Quen che deu permiso para mexar? Home, pero é que non aguantaba, Shhh, cala! Ven aquí o meu carón. Asiña, vamos o meu carón. Veña, home. Pero, como se chocorre, animal, diante dunha dama tan delicada? Pero ti és unha besta. Desculpe, señorita, non hai xeito de desasnalo. És un desalmado. Sabe o que lle digo? Que se acabou. Isto acabouse. Deixo o traballo, busque outro que lle cheire os peidos. Veña, veña. Alá, a rayala por aí. Ai, o ten, inda por riba desagradecido. Non hai xeito de levar adiante unha empresa. A xente está botada a perder. Aquí a facer. Ainda que non o creades, eu tamén teño a miña dignidade, Sí. E non estou disposto a pasar a vida levando as culpas dos peidos do outro. Ademais, se algo sobra neste momento neste país, é a oferta laboral onde escoller. Búscase técnico instalador de gaseoductos. Imprescindible experiencia. Parece que foi idioso. Experiencia no mundo dos gases teño, pero vou buscar noutro sector. Pero que faz, papá? Nada, buscando traballo, neno. Pero se ti xa tes traballo. No, agora non, acabo de deixalo. Por qué? Por cambiar de aires. Vai ver quen chama. E a que non imaginades quen era. Sí, era el. E veu co rabo entre as pernas, carallo. Moncho, quero pedir disculpas. Abusei da túa confianza. Sí, abusar é pouco, home. Tratoume como se fose un obxecto sen sentimentos. Que digo? Como se di? Un cibor deses. Sí, un cibor. Sí, sei. Pero prometo que non se volverá a repetir. Ai, sí? E que vai facer? Asumir a culpabilidade dos seus propios peidos? Non, Moncho, iso nunca. Non podo. Pero estou pensando nunha posible solución. Vou deixar de comer manises. Pode que eles sexan a causa da miña flatulencia. Se cadra, mamá, ten razón, e os manises son comida para monos. Isto xa é un avance. Algo é algo. E tamén vou rebaixar a miña dieta de alcohol. Vou deixar de tomar alcohol, pero hoxe non, mañá. Porque hoxe, Moncho, quero invitarte a un cubata para celebrar a nosa reconciliación. Que? Amigos? Amigos, don Anselmo, amigos. Teis. Dame unha perda, Moncho. Ah, sí. Veña, miasma, vai preparar un par de cubatas para celebrar a nosa nova amizade. Vale. Xa vos lo dixen ao principio. O tipo é máis humano do que parece. Ai, canta razón tiñas, amigo Moncho.
É inhumano despoxar un home da súa dignidade para convertelo no chivo expiatorio das flatulencias dun pobre vello enfermo. Alégrome que o entenda, don Anselmo. Alégrome de verdade. Hola. Que tal, Elvira? Hombre, don Anselmo, é vostede por aquí? Nada de visita. Para ver o meu vello amigo Moncho. Nosa señora da barca, pero quen foi o porco que cagou ese peido? Moncho, Non digas nada. Xa sei o que estás pensando. Déixeme falar a mí. Que pasa, Ricurita? Que modais son eso diante dos teus pais? Que? Quen? Eu? He visto que tiñas que ser ti, porco. Pero que faz? Non, pero... Non, non! Sácateme de diante, porco, desgraciado, pasa pro teu cuarto. Ten que perdoar, don Anselmo, por riba cunha visita que eu non sei que fixemos malo. Por favor, Elvira, non te mortifiques. Comprendo perfectamente o que significa para vos. Ademais, sen unha base sólida, sen modais, sen educación, bastante difícil é sacar adiante este galopín. Pero non te preocupes, teño unha idea. Deixar que pase o rapaz uns días comigo. Con vostede. Xa les vou ensinar unhas normas básicas de urbanidade. Pero non se moleste, don Anselmo. Molestias, por favor, quen fala de molestias? Iso sí, vou mo ter atado ben curto aquí, pegado ao meu lado. Xa veredes como uns días aprende a andar polo mundo. Moncho, ti que dis? Eu non teño palabras, Elvira. Pero daquela voulle facer a maleta ao rapaz. Ves, Moncho, ves? Problema solucionado. Aí está, amigo. No mundo hai xerarquías, amigos. Eu mesmo acabo de ascender un posto. Pero Kevin ten que empezar desde abaixo. Sí, traballando de coartada de peidos. É o que hai. Pero tranquilos, home, que a ascender, como a min, como a seu pai. Ademais, de lado de don Anselmo, o tipo vai ver mundo. Hoxe mesmo ían na Coruña, na ópera. Cun pouco de sorte, don Anselmo solta o peido no medio da orquesta e cando estian retumbando forte, e o peido pasa desapercibido. Cada vista.